Boas noites. O Concello de Lugo comunicou de xeito oficial a renuncia de Bruxa Consulting a dous caldeiros e unha caseta do polbo en favor dos hostaleiros lucenses. Agora o Concello xa ten vía libre para adxudicarllas os seguintes na poxa, que son Torre de Núñez e Manolo de Marce. O Concello confirmou oficialmente que Javier Irimia, en representación de Bruxa Consulting, presentou a renuncia oficial a unha das casetas e dous dos caldeiros de polbo que se adxudicou. Tal e como publicara o xornal El Progreso, trátase da caseta pola que puxou Manolo de Marce e o caldeiro correspondente, e o caldeiro que aspiraba Torre de Núñez, que xa se adxudicou a cuarta caseta. As outras dúas xestionaranas Javier Irimia e a súa socia. No entanto, o Concello aínda deberá agardar para poder cumprir os trámites para adxudicar os postos, xa que por un erro, segundo confirmaron dende o Concello, non se rexistraron os papeis nos que tamén renunciaba a eles Javier Irimia, a pesar de que se ían tramitar á vez. Hai que recordar que Irimia puxou no seu nome ofrecendo un céntimo por baixo da poxa de Bruxa, polo que é necesario o formalismo de que tamén renuncien no seu nome os postos para que estes poidan ser adxudicados aos seguintes ofertantes, as dúas firmas de hostalería lucenses aludidas. Tamén hai que ter en conta que o prazo para presentar toda a documentación da empresa e pagar o 5% da poxa non remata ata mañá. As fontes municipais tampouco aclararon con todo se Irimia presentou onte a documentación que o acredita como representante de Bruxa. Novidades na investigación do asasinato de Tatiana Vázquez, xa que a policía vén de descartar que o crime fose un encargo. Segundo publica o xornal El Progreso, os axentes non dan credibilidade á testemuña protexida, xa que caeu en varias contradiccións. Os axentes que investigan o asasinato de Tatiana Vázquez non conceden ningún tipo de credibilidade ao testemuño dunha persoa que asegurou como testemuña protexida no caso e que deu conta dunha conversa que escoitara da que deduciu que o crime fora un encargo. Segundo publica o xornal El Progreso, a policía descarta esta vía polas contradiccións que se aprecian no testemuño, porque non recoñeceu nunha foto a persoa que dicía ter escoitado a confesión e porque ten antecedentes policiais. Esa persoa presentouse en comisaría para dar conta dunha conversa que viña de escoitar nun bar entre dúas mulleres de orixe latino e identificou a unha delas como a moza do home de orixe dominicano co que Tatiana mantiña unha relación, tamén descartado como autor do crime ao dispor dunha coartada. Segundo afirmou, esa muller lle dixera á súa amiga frases que delataban que o crime fora un encargo, ademais de identificar a persoa que se lle fixera de bandito encargo. Nembargantes, os axentes comprobaron nun interrogatorio posterior que a testemuña protexida caía en contradiccións e que non estaba segura de se as dúas mulleres falaran do crime. Ademais, se lle amosou unha fotografía da moza do home dominicano e non a recoñeceu como unha das dúas mulleres ás que supostamente escoitara. O cambio en Galicia chegará a través de Ciudadanos. Esta é a mensaxe que transmitiu hai uns minutos o presidente desta formación, Albert Rivera, durante un mitin en Lugo. Para Rivera, Ciudadanos é a única forza política que sempre apoiará a aquel partido que gañe as eleccións, pero sempre será un apoio condicionado. Rivera asegurou que permitirán gobernar a quen gañe os comicios, pero con condicións negociadas para así poder realizar a función de control ao goberno. Neste mitin tamén estiveron presentes a candidata á presidencia da Xunta de Ciudadanos, Cristina Losada, a cabeza de lista por Lugo, Isabel Cendán, a deputada Marta Rivera de la Cruz e a secretaria de Formación de Ciudadanos, Inés Arrimadas. Con toda humildad, pero también con toda ambición, le pedimos a los gallegos y a las gallegas que nos voten para facilitar esos cambios. Todos sabemos que las mayorías absolutas nos llevan al conformismo, nos llevan a la corrupción, nos llevan a la desidia, nos llevan a ignorar al Parlamento. Y yo creo que va a ser muy bueno para Galicia, lo decía otro día Girauta, que estuvo también aquí, va a ser muy bueno para Galicia que Ciudadanos sea decisivo, porque si las encuestas que hoy se publican se acaban configurando el Parlamento gallego, tendremos la llave de los cambios de gobierno, pero a la vez seremos la llave de la estabilidad para que nadie venga a proponer gobiernos de batiburrillo ni cajones desastre, sino gobiernos estables y serios. Entonces, somos el partido. De los cambios, pero los cambios estables, los cambios que se pueden llevar a cabo, no los cambios sumando a quien piensa distinto simplemente para quitar a otro y ponerme yo. Nosotros no participamos esa idea. Mirad, estos últimos días he visto que el Partido Socialista está en la lógica de pactar con el BNG, con las mareas. Bueno, pues hoy la candidata del BNG proponía, un poco a Inés le sonará esto, una hacienda propia para Galicia. Bueno, aprendiendo de los pasos que están dando algunos en Cataluña, pasos evidentemente fuera de la ley y fuera de la igualdad y de la solidaridad, ¿no? Pues esos son los socios del Partido Socialista, porque si no, que nos explique cómo piensa configurar el gobierno. Si no van a permitir que gobierne el que gana las elecciones, que será el Partido Popular, y ellos van a sumar con todos los demás, ¿qué van a hacer? ¿Van a apoyar una hacienda propia? ¿Van a apoyar un referéndum de las mareas? El Partido Socialista no puede seguir en esa deriva y tiene que explicarle a sus votantes antes de ir a votar si va a dejar gobernar a la lista más votada, como haremos nosotros, negociando, eso sí, nuestras condiciones. Que os galegos se unan para evitar a división do país. Iso é o que pide o candidato do Partido Popular á Xunta. Alberto Núñez Feijóo tamén dixo que o PP é a única formación política que ten un proxecto de futuro para Galicia. O candidato á presidencia da Xunta de Galicia polo Partido Popular, Alberto Núñez Feijóo, centrou estes días a súa campaña en pedir a unión de todos os galegos para así evitar unha división do país. Feijóo asegura que os galegos queren normalidade, que os problemas melloren e que as solucións se incrementen. E dixo que eso só o pode garantir o Partido Popular, polo que se compromete a comezar a cumprir o seu programa ao día seguinte de gañar as eleccións do 25 de setembro, un día que dixo ser clave para Galicia. Un programa no que inclúe máis axudas para os autónomos, creación de emprego e melloras na sanidade e na educación. O candidato popular afirma tamén que o único partido que ten un proxecto de futuro para Galicia é o Partido Popular, polo que espera conseguir unha ampla maioría que permita un goberno estable para os seguintes 4 anos. E dende o Partido Socialista seguen a percorrer a provincia para explicar o seu programa aos veciños de Lugo e tamén para escoitar as súas necesidades. Deste xeito, os membros da candidatura socialista por Lugo achegáronse hoxe ata Mondoñedo, Paradela e varios puntos da cidade para rematar a xornada cun mitin en Monforte que contou coa presencia de Xoaquín Fernández Leiceaga, candidato socialista á presidencia da Xunta. E a derrota do Partido Popular só se levará a cabo se o Bloque Nacionalista Galego consigue os apoios suficientes nas eleccións do 25 de setembro. Así de rotunda se amosou esta mañá a candidata número 1 do BNG por Lugo, Olalla Rodil. Facer énfase no protagonismo que ten o Bloque Nacionalista Galego de cara a tirar o Partido Popular da Xunta de Galiza. Non a derrota desa maioría absoluta do Partido Popular pasa necesariamente porque o Bloque Nacionalista Galego colla apoios suficientes o 25 de setembro, sobre todo nas circunscripcións do interior do país, tanto en Lugo como en Ourense. Nós somos a chave, por dicilo de maneira descriptiva e sintética, somos a chave para derrotar o Partido Popular, pero tamén para abrir un novo ciclo político neste país, para comezar a impulsar as reformas necesarias para transformar a realidade, sobre todo para mellorar a calidade de vida das galegas e dos galegos e tamén das que vivimos aquí na cidade de Lugo e na circunscripción. Potenciar a produción ecolóxica e as técnicas respetuosas co medio ambiente. Esa é unha das apostas que fai En Marea, incluindo no seu programa electoral numerosas medidas relacionadas coa mellora da formación agraria e creación de redes de centros de investigación e a colaboración entre estes e as explotacións para a posta en valor dos produtos do campo galego. E o Salón de Actos do Hospital Universitario Lucus Augusti acolleu esta mañá unha xornada sobre enfermidades ultrarraras, un acto enmarcado dentro da xira solidaria que organizan Asbavi para concienciar a sociedade da existencia destas doenzas e da importancia de axudar a aqueles que as padecen e as súas familias. La jornada científica que organiza Nasbavi juntamente con el HULA de Lugo es, o lo que pretendemos es dar explicaciones o buscar unas referencias de cómo mejorar la atención clínica de los pacientes y por supuesto a las familias que padecen enfermedades raras o ultra raras, ¿no? La suma de todos a la hora de dar opiniones y de buscar soluciones es la única manera que creemos que puede aportar un poco de enfoque mucho mejor para buscar esa solución que creemos que las hay y que, por lo tanto, contar con los profesionales que están día a día con estos pacientes es una de las maneras que pensamos la más acertada para buscar un nuevo enfoque. No hay un registro efectivo de enfermedades raras todavía, estamos intentando que se empiece a hacer ese registro para poder tener datos concretos, pero por los datos que manejamos y las proyecciones que estamos haciendo, en la provincia de Lugo podrían estar alrededor entre 20 y 30.000 personas afectadas de una enfermedad rara, y a nivel de Galicia en torno a las 300.000. En España hay más de 3 millones, ya se acercan a 4 millones, y en Europa unos 30 millones de afectados, o sea, es mucha gente. Lo que sí tenemos las asociaciones muy claro, y por lo menos Anasbavi Celiopatías, es que la razón de existir de una asociación es que la gente nos conozca, que los pacientes nos conozcan para poder ser útiles y ayudarlos en lo que podamos. Si no nos conocen, de poco vale la existencia de una asociación. Entonces, nuestra finalidad es hablar de las enfermedades raras, que la gente entienda que sí están ahí, que no están tan lejos de lo que ellos se piensan, están más cerca de alguna gente de lo que ellos creen y, por lo tanto, buscar formas y mecanismos que permitan dar una mejor calidad de vida a estos pacientes. Isto foi todo pola nosa parte, pero lembren que poden seguir informados a través do xornal El Progreso e do portal do grupo El Progreso galiciae.com. Deixámolos agora con imaxes da exposición sobre Gumersindo Pardo Reguera que se pode ver no Museo Provincial, pero lembren que voltamos nuns minutos con toda a información deportiva. Deica agora. A Gran Muralla, unha das sete Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. Hoxe si que vos tomades as cousas con calma, eh? Máis de 2000 anos, mi madriña. O Club Deportivo Lugo visita este sábado o Elxe, unha saída complicada para os xogadores de Luis César, xa que se miden a un dos conxuntos favoritos para loitar polo ascenso a Primeira División. Penso que todos os equipos de segunda división teñen un potencial elevado este ano, grande, o Elxe é un deles, ten futbolistas contrastados en todas as liñas, ten futbolistas expertos en todas as liñas, ten xuventude tamén, e é un equipo que os dous partidos da casa, dúas vitorias, máis un empate fora, fai que teña 7 puntos de 12, e estamos falando de que nos primeiros 4 partidos de liga é un dos mellores equipos da competición, non? Dificultad grande, ir a Elxe e intentar gañar, pero como os demais viaxes que fixemos ata agora, non? Como era ir a Córdoba, como era ir a Tarragona, e bueno, imos alá. A acumular méritos, a acumular virtudes, a ter poucos defectos e tratar de vencer. Sí, bueno, a medida que no ganas, la gente necesita que ganes, que vencer. A medida que no tienes la primera victoria y un por encima, pues encajas demasiado gol, pues la mejor manera de erradicar eso es ganar y no encajar gol. Entonces, pues eso fue lo que sucedió el otro día y estamos satisfechos, ¿no? Estamos satisfechos porque, bueno, hemos ganado el otro día un buen equipo, yo creo que de lo mejor que nos hemos enfrentado y siguiente obstáculo en el camino, ¿no? Jornada 5, viaje a Elche a un buen equipo, y esto es que más que conseguir pequeños logros en una misma dirección, ¿no? Pequeños logros son jornada a jornada. Pues ahora toca un logro más, intentar un logro más en esta jornada 5 para ir acumulando puntos e ir avanzando en esta competición. Por terceiro ano consecutivo, o Club Deportivo Lugo e Polusa asinaron un convenio de colaboración para asegurar a atención aos xogadores do primeiro equipo e ao filial roxibranco. Pero este ano, como novidade, tamén se incluíu neste acordo a atención aos xogadores da canteira albivermella. Nosotros hacemos al inicio de temporada los reconocimientos médicos de los jugadores de la temporada anterior, de los jugadores que vienen de nuevo con pruebas para garantizar que no haya problemas como es la resonancia, y también los reconocimientos a los jugadores del equipo filial, que es novedad este año. Por lo tanto, la plantilla del Lugo, la de más interés deportivo para el Deportivo Lugo, queda, diríamos, chequeada antes de empezar a jugar. A partir de ahí, destacamos en el campo en todos los partidos como local, incluso los partidos de pretemporada y en los entrenamientos, pues un médico del hospital, siempre hay el obligado desfibrilador también, que creo que es algo que no debe estar ausente nunca de ningún evento de ningún tipo, ¿no? También es de destacar que el fútbol base todos los miércoles va a tener una consulta a los chavales del fútbol base en Polusa, donde cualquier problema que tengan los atenderán personalmente, y bueno, pues es una consulta y una atención que también va a tener Polusa de cara al Club Deportivo Lugo sin costo alguno. O sea, realmente lo que está dando el Polusa este año para nosotros es importantísimo, nos están ayudando. Creemos que también es importante el tener un buen equipo médico, que en este caso está encabezado por la doctora Luisa Ibáñez, que como su actividad profesional también la desarrolla en Polusa, hay una total comunicación y todo es más fluido, las pruebas que hay que hacer muchas veces pues no se retrasan, al contrario, se adelantan. O Breogán e Cafés Candela renovaron esta mañá o seu acordo de patrocinio, polo que a empresa lucense segue a ser o sponsor principal do conxunto celeste durante unha temporada máis. No acto no que se fixo público o acordo estiveron presentes representantes de Cafés Candelas e do plantel e do corpo técnico do equipo lucense, que tomaron todos xuntos un café para celebrar o patrocinio. Es agradecer a la empresa Café Candelas que siga apostando y creyendo en este proyecto. Creo que la vinculación el año pasado fue buena para Breogán y no podía ser de otra forma que en cuanto este nuevo consejo se formó, el querer que esto continuara. Bueno, desde aquí ofrecerte, Enrique, todo nuestro apoyo como club, todo lo que precises de Breogán en este año que creo que por fin vamos a poder celebrar el 50 aniversario con unos cuantos eventos que vamos a organizar, que estés presentes en ellos y que la marca Café Candelas, como no puede ser de otra forma, repito, crezca y avance a nuestro lado y nosotros al vuestro, por supuesto. Esperemos. E ata aquí a información deportiva de hoxe. Que teñan moi boa noite. Deica mañá. A Gran Muralla, unha das sete Tanta muralla, e resulta que rematastes 13 séculos despois que a nosa. Menos lobos, que aquí non pintades nada. Poida que en colores non veñamos pintando dende hai séculos, pero sen dúbida, de pintura sabemos un chisquiño. Iso sí, a vosa é máis longa. A muralla, digo.